O sea, que cada un destos ovos pertence a unha galiña distinta. Efectivamente. Pois, que che parece se chamo aquí o meu querido José Manuel Parada, que está vendo todo o panorama e moi tranquilo el neste primeiro día, que te creías ti que aquí non íamos a xogar un pouquiño, porque eu teño moitos amigos, eu mesmo, que estamos tratando de ter na casa galiñas para que pongan os ovos. Pois xa sei por que querías que estuvese no primeiro programa. Especialista en ovos galegos. A ver como se entende eso, ¿eh? Ovos galegos. Que estiveras aquí, porque creo que Carmen que nos quería propoñer un xogo que adiviñemos, non? A que ovo pertence cada galiña, non? Efectivamente. Son distintos de color, moi distintos. Ímolo por un pouco sinxelo, non, compañeros? Polo menos ter no pantallón unha pista das diferentes galiñas, non? Para ver a quen pertence cada ovo, porque o así de memoria, vale, xa o tendes, non? Aquí a galiña piñeira, a galiña araucana, maráns e de Mos, non? Entón, estos ovos que son, temos aquí uns de cor máis blanc, bueno, estos dos como... Son moi parecidos sí, estos son dous, similares. Este no, este é totalmente diferente, que é verde. É verde. Falase moito, sí, é verdoso, non? Un pouco verdoso. Azul verdoso. Azul verdoso. Aí a cámara, estes dous son como moi... Sí, o 3 e o 4 son moi parecidos, e logo estes son máis oscuros. Este é moi marrón, moi marrón. Estos, a veces véndenos como que cura o colesterol. Isto é verdade ou non? Bueno. Dícese moito que o ovo verde que cura, sí, que non ten colesterol, que cura... Que nadie se ofenda, pero para min é unha milonga. Ah, sí? Que non se ofende ninguén, que isto se aprendemos todos, non? Claro. Por lógica, as galiñas todas comen o mesmo alimento. Entón, eu non digo que xenéticamente a galiña non teña un pequeno porcentaxe porque algunha cousa xenética da raza que xa iba a decir cal era. Non, claro, pero váisenos a pinza. Entón, pero realmente é un porcentaxe insignificante. Vale, a ver, non é que curen o colesterol, é que teñen menos. O azul verdoso, que di José Manuel, vale. Querido Parada, a que galiña crees que pertence? A que galiña? A de Mos... Pinto, gorgorito, porque non o sei. Mira, ti... Dame unha pista, Carmen. Ti pensa... Sabe máis de ovos que eu. Mira, ela sabe de ovos. Aquí hai dúas razas autóctonas galegas. Sí, entón, ti pensa que esas razas autóctonas galegas, lóxicamente, teñen que ter un ovo diferente, máis normal, por decirlo de alguna maneira. Douche unha pista maravillosa, Pero non son as 4 galegas. Non, a primeira galega, a piñeira, a última galega, Mos. Estou dando unha pista fantástica, Entón, queda cousa entre a galiña araucana e a... Como é hecha? Galiña maráns. Estas son galiñas de fora de España, por decirlo... de fora, claro, porque estos ovos sempre viñan de fora. Caldiz, pois pito, pito. Pito, gorgorito... Igual desa, que máis oscura. Máis oscura. Pois eu penso que a araucana, Veña, que non se son así. Araucana? Pois sí. Ai, que ben. Un aplauso, podedes aplaudir, Podedes aplaudir. Non me fixeches caso. Galiña araucana. A galiña araucana con estes ovos tan característicos. Azul verdoso, exactamente. Isto ten algún interfere no sabor, non ten nada que ver, non? Ao meu entender, eu estes ovos de araucana utilizos moito para repostería, porque son ovos como máis suaveciños de sabor. A ver, tede en conta que a mosca da televisión nos ovos. Sí. Mira, a mosca. Non sei se podedes, compañeiros, non podía faltar no estreno do termómetro. Estaba antes elí. Agora ven para aquí. Isto igual un bo presagio, non? Era a mosca da tele o primeiro día. As moscas galegas. Está no termómetro. Está fenomenal. Bueno, imos co eso. Este ovo para repostería anotamos, non? Ao meu entender, Non, ben. Para repostería, pero nada para curar o colesterol. Eso. Que moita xente compra esas galiñas, estos ovos, para o colesterol. Igual mañán sale un con unha analítica da Universidade de Houston e dice o contrario. E di que sí, pero eu falo da miña experiencia como criadora e comedora habitual de ovos. Comes moito ovo? A ver, que me din que en breve temos que irnos a Publi e hai que resolver os ovos. Ovo 2. A ver, ovo 2, a que galiña... É galego ou non é galego? Tampouco. Pois se non é galego, ten que ser a galiña maráns, non? Galiña maráns. Aplauso, hombre.
Non seáis vagos. E que para aplaudir. característica ten este ovo? A ver, ao meu entender é un ovo co sabor máis intenso. Máis intenso? Sí. A min gústame moito na tortilla. Vale. Isto é de Carmen Sevilla. O 2. O 2. Ahora, o 3. Así que ainda nos Aí sí que non che dou pista as dúas ninguna, galegas, porque que decir, eso... Piñeira ou Aí Mos, é unha non? lotería. Claro, e que xa son... Entón, Pois os veña. galegos son os que teñen este colorciño. Sí, non? Os cremas, máis, mira, poño... Os máis habituales. De razas autóctonas galegas. Así, o pillan os nosos Tres, compañeiros, o 3 tres, e o 4. O 4. El 4. O 4 de cal sería, da Piñeira ou da de Mos parada? E galiña de Mos... É que son tan... que son moi semellantes, Carmen. Eu non distingo entre o 3 e o 4, que diferencia ves? Sí. A ver, Non hai. aparentemente ninguna. Se eu trouxera ovos de galiñas como máis vellas, o ovo de Mos, todas as galiñas a partir do segundo ano poñen ovos máis grandes, de 2 yemas e tal. Pero como son de galiñas novas, realmente é unha lotería. Entón, o Son 4, galegos, cal os dos. dirías? Bueno, pinto, gorgorito, venga. Como o 4 está para lá, a Piñeira. O 4 para a Piñeira e o 3 para a de Mos. Pois creo que sí que acertaxe, pero Oye, as déxame ver. 4, acertei as 4. Especialista. Acertaxe as 4. Especialista en ovos, parada. Non, xa quedas acreditadísimo. Querida, moitísimas grazas, Carmen, vos. por ensinarnos tantas Por cousas dar, simpáticas. sobre todo, pois eso, publicidade a razas autóctonas, Por que son suposto, cultura da nosa Galiña, terra. Piñeira, todos anotando na casa. Pero unha cousiña. Dime rápido que temos que Os galegos estamos no mundo inteiro. Eu podo levar galiñas de Mos e galiñas piñeiras para a miña casa en Madrid? Piñeira sí, que depende de min. Sí? Xa che Moi queda ben. aí o meu pois eu contacto. levo- Pois para Madrid. quedades aí Sí, sí. apañando trato